Mari, ¿dónde andas, hombre? Aí estás aí. Xa estaba preocupado. Ti corres como un fojarillo. Eu teño que ir máis a modo, Viaches o sitio ese que hai aí por onde vais a Serrejo de Agua? De inverno é un espectáculo. Bueno, espectáculo é agora tamén. Mira que fentas hai, que cousa. Pero eu de inverno subín ata lá arriba e ven pinchando a auga por aí. Unha cousa espectacular. Espectacular. Isto é maravilla, Maravilla. Eu tiña que aprender algo de botánica. Mirei aí uns arbustos e todo. O próximo vídeo vou facerlle preguntas aos seguidores, que sei que hai xente que sabe moito de botánica, ao menos sei de algúns que saben bastante. Pois isto de inverno pasa agua, isto ben cheo, por aquí, por este pontillón, e ven pinchando por aí, polo medio dos ventos, e como as árbores xa lle caeu a folla, iso está todo, isto é un recuncho de categoría, este para facer un parque temático. Vale, vamos virando. Por aquí, de alá abaixo, cando chega ao río Seixo, este reco, é un espectáculo. O que pasa que, menudo tute chegar alá.